Ola, son Marta Cousido Rocha e traballo no Instituto Español de Oceanografía dentro do grupo de investigación METMAR, que é Métodos en Ecoloxía e Evaluación de Recursos Mariños. O meu traballo no IO consiste en empregar as matemáticas e a estatística para avaliar o estado de conservación no que se encontran os recursos pesqueiros e tamén en axudar a deseñar medidas de xestión que nos axuden a levar a cabo unha explotación sostible dos recursos pesqueiros. No meu caso, estudei un grau en matemáticas e logo decidín especializarme no ámbito da estatística cun mestrado e finalmente entrei no ámbito da investigación cunha tesis doutoral en estatística. Nesta investigación centrábame sobre todo no desenvolvemento de metodoloxía estatística e non tanto na súa aplicación a problemas reais ou a problemas prácticos e por ese motivo na etapa postdoutoral decidín incorporarme ao Instituto Español de Oceanografía para poder estar involucrada en ambas fases, é dicir, tanto no desenvolvemento das metodoloxías como na súa aplicación para resolver problemas relevantes para a sociedade, como en este caso a conservación dos recursos pesqueiros. E poder contribuir coas metodoloxías matemáticas e estatísticas a unha mellor conservación dos recursos pesqueiros en xeral dos recursos mariños. Sempre estive en ámbitos de traballo nos cais me sentín valorada a nivel profesional e persoal, eran entornos espacios igualitarios.